Os coidados deberían estar repartidos entre todas as persoas, independentemente do seu xénero, para poder ter as mesmas oportunidades tanto na vida persoal como laboral. É moito máis complicado acceder a un traballo se tes unha persoa a teu cargo. Habería que reformularse moitas cousas para poder conciliar de verdade. E, por suposto, conciliar todos os xéneros, non só as mulleres. Os coidados están feminizados, tanto na vida persoal como profesional. Precisamos un cambio social para romper con isto e poder ter unha igualdade real. Coidar é cousa de mulleres e témolo tan integrado que a min mesma dixeronme: mellor tes que teñas unha filla, porque así xa te coida de maior. Se as coidadoras paramos, o mundo para. E ás veces penso que teríamos que facelo para que a xente fose moito máis consciente.